Unha 10 minutos, continuamos a Arestora en Más de Uno Ourense en Onda Cero, convidando a un dos edis máis novos no panorama municipal na provincia de Ourense. Saúdo o concelleiro socialista en Lobios, Patrick Rodríguez. Patrick, cantos anos tes? 25, Paco, moi bo día, moitísimas grazas por convidarme aquí a túa casa, Onda Cero. Vivimos nunha provincia coñecida como a Okinawa europea pola longevidade da poboación, e con tanta poboación envellecida non é habitual que unha persoa nova se implique en política no rural ourensán. Bueno, é certo, por desgracia vivimos nunha provincia moi avellentada, pero sí que é verdade que eu, o día de mañá, comentaba yo ao meu compañero David, que me acompañaba ata aquí moi amablemente, non quero estar sentado no sofá da miña casa cando teña 50 ou 60 anos, e a miña terra, Lobios e a Baixa Limia teñan esmorecido, e eu non tivera feito nada cando o podía. Agora que son novo, teño, bueno, as miñas certas condicións, poden ser máis favorables ou menos, pero teño ganas, ilusión e vontade, e a fin de contas iso é o máis importante a hora de implicarte a nivel local na política, porque somos persoas antes que políticos, polo menos a nivel rural. E cando un ama quere e ten ese agarimo como a min pola súa terra, pois tense que mover, un compromiso social. Cando e por que decidiche implicarte na política municipal e en Lobios? Bueno, eu son de Lobios, vivo en Lobios, meus pais son de Lobios, meus avós son de Lobios, teño ese agarimo pola miña terra, e antes das eleccións municipais do 2023, do derradeiro ano, pois ofrecéronme a posibilidade de formar parte como número 2 da candidatura do PSDG-PSOE. Tomei a decisión porque cría nese compromiso social que tiña que ter. Nese intre tiña 23 anos, cando se me ofreceu a posibilidade, considerei que xa tiña certa capacidade, tanto social como política e veciñal, e dixen, pois, pa diante que é un deber, que considere ese intre que tiña que materializar. E por que socialista? Bueno, sinceramente, podemos falar da política a nivel nacional, da política a nivel autonómico, da política a nivel provincial, pero creo que precisamos dun cambio moi grande, sobre todo nesta provincia, en Ourense, porque temos un caciquismo moi arraigado, con as redes clientelares moi ben tecidas, moi fundas, unhas raíces moi fundas, e iso tamén se traslada a nivel autonómico. Vémolo nos concellos do rural e do Ourense da Galicia máis profundo como é o meu, e eu estou totalmente en contra dese caciquismo, e creo que apelando á democraticidade dos nosos municipios e da nosa terra, ás veces compre que entre aire fresco, que se abran as fiestras, as xanelas, e que os cambios de vez en cando están ben. Por iso decidín presentarme co PSDG-PSOE. Fagamos balance do labor desenvolvido ata o momento neste ano e medio que levamos de mandato municipal. Bueno, coido que estamos facendo unha oposición firme, activa, constructiva, por suposto, por riba de todas as cousas, presentando mocións nos plenos, por suposto, levando e sacando moitas notas de prensa, aportando o que hai que aportar, pero tamén denunciando dun xeito público, por suposto, o que hai que denunciar, e o máis importante, o máis relevante, por riba de todas as cousas, ao meu humilde parecer, é que estamos mergullados no día a día da nosa veciñanza e que atendemos as reivindicacións, as necesidades e as inquedanzas dos nosos veciños e veciñas. Iso está claro, sempre estivemos e sempre estaremos a carón da nosa xente. Xa o estaba eu e a miña xente antes de estar en política, por suposto, máis aínda agora. Cousa que, ao meu parecer, se me permites o apuntamento, a nosa alcaldesa, señora María del Carmen Ñáñez, non o estivo, non está e nunca estará. Porque esa labor social e veciñal ten que ser intrínseca á túa persoa. E cando non che sai do corazón, como a esta señora non lle sai, a min, perdón por gabarme, que xa teño a miña boa, así non sai, pois é todo moito máis sinxelo. Dada a túa idade, eres moi novo, tómate en serio os veciños. Imagino unha poboación envellecida, sobre todo nos núcleos máis rurais de Lobios. A capitalidade municipal, evidentemente, pois sí que é lóxico, como te podes imaginar, que ten máis xente novo, de mediana idade, e as parroquias lindantes están máis avellentadas, como é a miña. Eu non sou de Lobios capital, senón dunha parroquia que se chama San Paio de Araúxo, miña aldea Esperanzo. Bueno, hai xente que sí que pode chegar a desconfiar, porque como estamos nunha provincia, en unha bisbarra, nun concello avellentados, hai ese estigma, ou certo estigma, certa cruz sobre a xente nova, que non temos esa capacidade o mellor de xestionar no eido público, no eido municipal, pero sí que me podo gabar de que hai outra tanta xente que cree en min, que confía en min, non pola idade, senón pola persoa que son e que sempre fun. Porque eu non son o que son agora por estar en política, senón que sempre fun así, e o día que deixa a política, pois sabe Deus cando será, seguirei no sendo. Que importancia, como persoa nova, lle das ás redes sociais e o seu uso no rural? É importantísimo, porque a nivel municipal todo o traballo que faz dentro da oposición, se non consegues transmitirlo á túa xente, pois queda como no aire, son a fin de contas verbas baleiras. É certo que cada vez máis persoas de mediana e avanzada idade van tendo redes sociais, como Facebook, sobre todo, Instagram e tal, e creo que pouquiño a pouco se vai ampliando o espectro de poboación nese senso, considero de
suma relevancia o emprego das redes sociais. A vista está o meu perfil de Facebook, no que a xente que o queira consultar pois está cada semana, cada mes actualizando a labor da oposición, notas de prensa, vídeos, actos reivindicativos, roldas de prensa e demais, e así podemos chegar á veciñanza e ter ese argumento a hora de ir pedir o voto nas vindeiras municipais, porque viron o traballo que realizamos ao longo da legislatura. Bueno, e como son as relacións do Grupo Municipal Socialista en Lobios co goberno do Partido Popular? As relacións son cordiais, porque a fin de contas todos somos veciños e veciñas. Si que ás veces pode haber tiranteces, máis ben entre a alcaldesa e eu como voceiro, pero eu respeto aos meus veciños por riba de todas as cousas. Eu dicía yo a señora Yáñez no derradeiro pleno de hai 2 semanas que eu a nivel local entendo de persoas. Intento non tinguir de cores políticas aos demais. Dentro da política, do eido político, somos rivais, como no campo de fútbol. Eu xoguei o fútbol moitos anos e dentro do campo pois a morte, pero fora pois tan amigos como a sempre. A fin de contas en Lobios somos todos veciños e veciñas, e eu non tería problema en entender llamado a calquera persoa se ten algún problema ou que sexa. Non tería a menor dúbida, Paco. Non sei se é recíproco, pero pola nosa parte esa é a nosa postura, o noso posicionamento. Entendo como fundamental moverse máis aló da capitalidade do municipio. Que demandas recolles no contacto nas parroquias do rural? Pois mira, Paco, nós creemos que polo que atopamos na sensibilidade das distintas persoas, esas reivindicacións e inquedanzas que che dicía antes que nos transmite a veciñanza de Lobios e das diferentes parroquias e núcleos de poboación, que neste caso son 74 núcleos, un concello bastante extenso, ademais, que é o traballo do día a día. A xente non quere obras magnánimes, ni megalómanas, senón que quere os pequenos detalles. Pois que se lle bota o saco de cemento na porta da casa, que se lle cambia a bombilla da farola que está fundida, que se lle arranxe o camiño diante da casa, os pequenos detalles que a fin de contas eu considero, ao meu parecer, que son os que marcan a diferencia, tanto para ben como para mal. E si que é certo que nós, se algún día chegamos ao goberno municipal, ninguén pode ter a menor dúbida de que atenderemos eses pequenos detalles, porque estaremos mergullados no día a día da veciñanza, seremos coñecedores deles, porque nos los transmiten a diario, en calquer momento, nun enterro, nun bar, vendo o equipo de fútbol no campo os domingos. Cando ti non estás, como a señora Yáñez Salgado, mergullado no día a día e a carón e a beira da xente, pois non és coñecedor, e tamén che ten que sair. A día de hoxe, cales son as principais necesidades do Concello de Lobios? Pois moitísimas, Paco, poderíamos estar falando horas e horas de todo isto, pero como o tempo por desgracia é limitado, podemos resumir en varios temas que tamén atinxen non só ao Concello de Lobios, senón a nivel provincial e a Bisbarra da Baixa Limia, como a prolongación da autoestrada G31 dende Casal do Bispo en Celanova até a fronteira da Madalena, que é unha demanda e unha débeda histórica que se ten con estes concellos esquecidos e que obviamente é competencia da Xunta de Galicia, porque é unha autoestrada de titularidade autonómica. O que pasa é que o Partido Popular, co complicidade dos alcaldes tamén populares da Bisbarra, sempre botou o valor fora, e nós mesmamente o 24 de maio deste ano fixemos un acto internacional con compañeros do norte de Portugal comprometéndonos a que loitaremos cos todos os fogos posibles porque se materialice esta infraestructura. Podemos facer alusión tamén á nula e deficiente xestión do Parque Natural e da Reserva de Biosfera Transfronteiriza Baixa Limia Serra do Llerés-Xurés, que é competencia tamén da Consellería competente, valga a redundancia, da Xunta de Galicia. A situación precaria da sanidade na Baixa Limia, que dá para falar moitas e moitas horas. Quizáis sexa este punto no que máis fincapé temos feito ao longo deste ano e medio de oposición, con notas de prensa, actos reivindicativos, vídeos e demais. Os peches incomprensibles, injustificados e injustificables do balneario de Lobios todos os anos, que o ano pasado en novembro tiven a sorte de estar co teu compañeiro Xesús Álvarez aquí nos micrófonos de Onda Cero falando de toda esta situación, tamén coa inacción e a pasividade da alcaldesa ante esta situación tan prexuizosa no eido económico, social e laboral da vila, a falta de cuidado e mantemento de infraestructuras municipais, a falla de iniciativa, de vontade e ilusión da alcaldesa e do seu coido que caduco en competente goberno municipal. E tamén penso que compre facer alusión a que somos un dos municipios xa non só da provincia de Ourense, senón de Galicia, con máis recursos naturais, termais, culturais, flora, fauna, gastronomía, patrimonio non só material, senón tamén inmaterial, e ademais diso unha situación estratégica e xeográfica privilexiada con respecto ao norte de Portugal. E todo isto conleva que teñamos os recursos infinitos, pero totalmente desaproveitados por mor do que facía ilusión hai un intre, que é a falta de visión e de capacidade do grupo de goberno da señora Yáñez Salgado. Imagino que pola súa importancia no social unha cuestión na que facedes especial fincapé. De feito, chegaba aí estos días o Parlamento de Galicia da man de Carmen Rodríguez da Costa a dotación escasa do centro de saúde. Faltaría algún médico máis? Evidentemente.
En outubro do derradeiro ano 2023, unha das dúas facultativas que presta servizo no noso, ou prestaba, mellor dito, no noso centro de saúde marchou por motivos persoais e quedamos só cunha médica atendendo aos 1.700, máis, diría eu, veciños e veciñas de Lobios. Após de todo iso, fixemos unha denuncia pública, sacando unha nota de prensa, e xusto un par de días despois de que ademais Carmen da Costa no propio Parlamento lle preguntase a Julio García Comesaña, o conselleiro da Sanidade, o Partido Popular sacou unha reunión a Xiña vendendo que se ia cubrir a praza nas vindeiras semanas. A praza que estaba baleira e vacante. Pois ben, pasaron 11 meses, estamos en setembro do ano 2024, a praza segue baleira, a praza segue vacante e o centro de saúde pois segue con ese prexuízo que non é pequeno. Grazas á profesionalidade da doutora, a que lle temos que agradecer de todo o corazón a súa labor e ao persoal administrativo de enfermaría, a situación non é peor aínda do que podería ser. Pero claro, cunha médica para tanta xente e aparte diso, cando saia unha urxencia, pois pode durar unha hora, 50 minutos, 10 ou 3 horas, o centro de saúde queda baleiro desatendido. E iso, evidentemente, nun concello avellentado e rural, afastado de núcleos urbanos e coa situación precaria da sanidade no eido da Baixa Limia, pois é un prexuízo moi grave para a veciñanza de Lobios. E que implicaría a prolongación da autovía que hoxe remata en Celanova, a prolongación ata a fronteira portuguesa? Sería a clave pola que trascende o futuro da Bisbarra. O futuro da comarca da Baixa Limia e evidentemente de Lobios non se entende sen a materialización desa infraestructura. É unha reivindicación por parte de axentes económicos, comerciais, de colectivos empresariais, xa non só do polígono de San Cibrao e do resto da provincia, senón galegos, de asociacións culturais, deportivas e da veciñanza en xeral, porque moita xente se podería afincar a vivir nos nosos concellos en troques de un Ourense ou nos seus respectivos de lugares de traballo por mor da mellora dos esprazamentos en canto a tempo e calidade, a parte dos evidentes e obvios beneficios no eido turístico e social. Hai unha cousa que moita xente non se decata, que seríamos a porta de saída para máis d'1,5 millón de habitantes do norte de Portugal de cara a Madrid e o resto de España. Por que? Por mor de termos a estación do AVE en Ourense. Entón, eu creo, Paco, que o futuro da Bisbarra pasa, de corazón vos lo digo, pola materialización desta infraestructura. Do lado portugués lle dan a mesma trascendencia, fan tamén o posible por conectar coa fronteira española? Eu coido que sí, pero ten que haber un compromiso claro do goberno galego, que é o competente en executar esta infraestructura, esta autostrada, porque eles non van facer unha autostrada que remate na fronteira madalena en Lobios e atoparse cunha estrada nacional. Neste acto que facía ilusión antes do 24 de maio, co gallo das eleccións europeas, tivemos a honra de contar coa presencia de Manuel Batista, que é o presidente da Cámara Municipal de Melgaso, e o seu compromiso foi firme, que ia loitar e mover ceo e terra e pôr o berro no ceo para que do lado portugués houbera esa reciprocidade e esa vontade de executar esta infraestructura tan relevante. Hai moita vida, relación cos veciños portugueses no día a día? Competimos en igualdade de condicións con eles? Hai moitísima relación, hai moitísima ligazón, ademais, entre ambos os dous lados da fronteira. Somos povos irmáns, e iso ninguén non pode cuestionar e duvidar. Ti podes achegarte a Lobios calquera día, non sei se tes estado algunha vez, sobre todo no verán, que hai moitísimos cidadáns e cidadas portuguesas que se achegan ata os nosos baños termais, ata os nosos negocios de hostelería, as verbenas e demais. Por lo tanto, non podemos esquecer que, como dicía, somos povos irmáns e temos moito que aprender deles, porque no intre no que cruzas a fronteira, unha das dúas que posuímos en Lobios, cambia totalmente. O aproveitamento, ao que facía tamén alusión antes, dos recursos naturais, termais, culturais, o patrimonio que hai no norte de Portugal, dista anos luz do que nós temos aquí en Galicia, por desgraza. Eles están 10 pasos por diante nosa. Hai un mundo de diferencia entre o Xerés e o Parque Natural do Xurés. Ali é un parque nacional e aquí un parque natural. Pero sí que é certo que é unha reserva da biosfera transfronteiriza que, se non me equivoco, corríxeme se non é así, é a máis grande de Europa. Pero o aproveitamento, como dicía antes, é totalmente distinto. Ali no bo sentido da palabra e aquí no negativo. Lobios ten balneario, pero a tempo parcial. Teñen insistido moito vostedes dende a oposición nesa IVA que non se dá correxido de momento. É unha IVA que, como ben distí, non se dá correxido. Xa levamos alrededor de 10 anos con eses peches intermitentes que tanto mal provocan. Por iso lle agradecía antes a Xesús Álvarez que contara comigo na vosa casa en Onda Cero derradeiro novembro para comentar este tema, porque é moi prexuizoso para os veciños e veciñas que traballan ali no eido laboral e, por suposto, para os negocios xa non só de hostelería, senón en todos os ámbitos a nivel económico. Cando o balneario bota o peche, que son peches totalmente incomprensibles e injustificados, perden os negocios, perden os traballadores e traballadoras e perden o que é a veciñanza e os veciños e veciñas en xeral. A alcaldesa é cómplice de todo isto, non ten feito ninguna mesa de negociación coa Fundación San Rosendo con Caldaria, que é a empresa xerente e reitora do hotel balneario, non ten feito ningunha protesta, nin
polo menos bater ca man riba da mesa para que isto se solucione, porque o balneario aséntase e afíncase, ninguén se pode esquecer diso, sobre terreos públicos, e aproveita os mananciais termais, que non nos esquezamos tampouco de que son os máis quentes de Europa, que emanan a 77 grados, nin nada máis nin nada menos, e son públicos, é un recurso natural que é de todos e de todas. E como está a día de hoxe a área termal de Río Caldo? Un abandono flagrante por culpa do desleixo e do maltrato que se lle está outorgando, que está sofrendo por culpa do goberno municipal. Hai unha pociña só que aproveita as sobras da auga que, valga a redundancia, aproveita o balneario. Mais adiante tocaremos este tema tamén a nivel prensa, a nivel xornais, porque este verán pudémoslo comprobar, e moitos veciños e veciñas se queixaron de que a poza non estaba limpa, de que había masificación, non hai lavabos, non hai vestiarios, non hai aseos, e a zona está totalmente desaproveitada, abandonada, e co inmenso potencial que nos podería dar, sendo o eixo vertebrador a nivel turístico en Lobios, e social, por suposto, o centro neurálxico do Concello, témola totalmente tirada pola borda. Tamén vos queixades da falla de mantemento de infraestructuras por parte do Goberno Municipal do Partido Popular, nomeadamente cales serían? O embarcadoiro de Aceredo, o Polideportivo Municipal, centos, exagerando, de prazas, camiños, espazos públicos, e digamos que a tónica xeral a nivel do municipio. Cal credes que é o motivo? O desleixo, esa pasividade e esa falta de vocación, de ilusión e de vontade a hora de gobernar o Concello. Se non hai ilusión e vontade e sacrificio, pois non se vai xestionar ben, evidentemente. Por último, en que centrará o labor de oposición no que resta de mandato? En que aspectos principais de todo o que temos alentado ao longo da entrevista? Pois sinceramente, Paco, en todos os que poidamos, en todos os que poidamos. Seguir traballando arreo por e para Lobios, por e para a nosa veciñanza, dun xeito desinteresado, porque nós estamos nisto por interese colectivo e non interese persoal, e, por suposto, intentar que en 2 anos e medio, cando cheguen as vindeiras municipais, revertir esta situación e que a veciñanza nos outorgue a confianza, a súa confianza mayoritaria, para poder darlle a Lobios o cambio que tanto merece e que tanto precisa. Patrick Rodríguez, voceiro socialista no Concello de Lobios, gracias por visitarnos hoxe nos estudios de Onda Cero. Sorte no labor de oposición e ata unha nova ocasión. De que a vindeira ocasión, Paco, moitísimas grazas a vos, de corazón. Unha 27 minutos, continuamos, Más de Uno en Onda Cero.